O novo curso académico comezou, pero non para todos os institutos da contorna. O alumnado do Ramón Cabanillas de Cambados ve afectada a súa volta ás aulas debido ás reformas que se están levando a cabo no centro. As obras que comenzaron hai un mes continuarán, polo menos, ao longo desta semana. Pois a verdade, polo que teño entendido, é que están pois en pleno traballo todavía. O curso empezaba hoxe, precisamente, se supón que tiña que estar as obras rematadas ao redor do día 11, precisamente para que non afectase pois ao comezo do curso escolar, pero polo que teño entendido, pois nin é así, nin se vai a rematar probablemente esta semana. Polo de agora, descoñécense os motivos polo cal as obras aínda non están rematadas. O certo é que o proxecto comezou con varios meses de retraso e dende o Concello aseguran que traballaron coa máxima celeridade posible. A finais de xullo, cando a Xunta de Galicia, a Consellería, neste caso, pois fixo o ingreso das tasas para poder ser concedida a licencia municipal, o día seguinte de facer ese abono de tasas, o técnico municipal xa emitiu o informe, e só 4 días despois, o informe do técnico foi o día 1 de agosto, e só 4 días despois, o 5 de agosto, xa por resolución da alcaldía se lle concedeu a licencia municipal para que a obra pudese pois estar rematada antes de precisamente de empezar o curso escolar. O Instituto xa dispón de fiestras e as aulas dos pisos superiores están listas. Queda pendente a fachada e a planta baixa. Aínda así, tamén se descoñece a data de finalización das obras. Pois a verdade non, eso terá que ser pois o director de obra o que diga. Sei que estaban as obras avanzadas en canto ao tema da fachada, incluso o Concello de Cambados se ofreceu para guardar todo o material das aulas según ían pulindo os chans, para guardar pois todas esas sillas, mesas e todo o material que se utiliza nas aulas nunha nave, nun almacén municipal, para así facilitar tamén as obras no centro educativo. Está previsto que o alumnado volva ao centro o mércores para facer diferentes actividades no patio do recinto. As clases comezarán o xoves, pero de forma graduada. Primeiro os alumnos da ESO e, se as reformas o permiten, o venres iniciarán o resto de estudantes.